Abatidos os corpos, reaparecen vomitados nas praias barridas. Son vidas fumegantes que apenas alentan baixo o frío. E non se sabe como, pero son quen aínda de exhalar tenrura. Eles, migrantes do século XXI, tripulando tanta soidade fronte a nós, bárbaros e medoñentos, case humanos, diría. O meu último libro leva por título Migracións, e leva ese título fundamentalmente porque un dos temas que aborda o libro é o tema das migracións, por tanto o fenómeno migratorio visto desde dous puntos de vista, tanto de un pobo como o noso que foi emigrante, como a realidade que vemos hoxe en día dos moitos emigrantes que intentan chegar a esta antipáctica Europa desde África. Non é un libro de compromiso social, de temáticas sociais que aborda desde a violencia de xénero, a memoria histórica, como digo, o tema das migracións e outros temas así xa de impronta máis política. Está presente o tema do país, da lingua, da situación desta Europa e deste mundo do século XXI, e nese sentido é un berro de rebeldía, non? Frente a un sistema, frente ao capitalismo e frente a un estado de cousas que non resulta nada agradable nin sequera para o futuro da humanidade. É unha edición, por tanto, moi recente, fácil de atopar, como digo, en librería. Supoño que nas futuras feiras do libro que se realicen haberá tamén algún tipo de presentacións, e na medida en que eu poida tamén haberá algunha máis, aparte das dúas que se fixeron, algunha presentación máis ao longo do país. Eu creo que a literatura galega está nun bon momento, sobre todo na parte máis creativa. Hai moita xente facendo cousas, moita xente creando, escribindo, e non só na faceta literaria, o mundo das artes, o mundo da cultura, non? Eu creo que frente a iso ainda os poderes públicos ainda están un pouco atrás, e non digamos xa o capital privado que está desaparecido a hora de axudar a arte, a axudar a cultura, non? En ese sentido, como digo, creo que os creadores imos un paso por diante, e creo que nese sentido, por unha banda, nós como autores creo que temos que perseverar, ás veces buscar novas fórmulas, algúns témolos feito con edicións de autor, con buscar outro tipo de plataformas que dean saída á creatividade na esfera literaria. Creo que fenómenos como internet, as novas tecnoloxías, tamén as temos que aproveitar favorablemente a prol do galego e da nosa lingua e literatura. Nos síguenos pesando aínda non ser a literatura de autorreferencia neste país. Eu creo que a falta de soberanía deste país, a verdade, que implica que aínda non teñamos tampouco unha literatura soberana e o mundo do libro estea sometido ou subordinado ao mundo do libro e do castelán, non? Eu creo que debemos aproveitar o momento, non? Estamos nun momento diferente, despois de 16 anos de fraguismo neste país, de inexistencia dunha política cultural seria, responsable e centrada neste país. Eu creo que, por tanto, ahora debemos aproveitar e facer un esforzo, e aí hai un chamamento de novas administracións, en este caso o goberno da Xunta, ten que facer un esforzo e romper unha lanza a favor do libro galego, a favor da cultura deste país, a favor da lingua deste país, e ademais sin complexos de ningún tipo, non? A noite recorta as súas unllas de noite no continente máis nocturno e devora as súas propias sombras. Nós, o norte, somos un sol infame que se alumea de tanta devastación.